sintonía da nosa tertulia de políticos, a última, ademais, da temporada. Temos xa, bueno, pues seguía ao outro lado no noso estudo a Óscar Insua. Que tal, Óscar? Moi boas. Hola, bons días nestes días. Bueno, xa empeza a calor, dixeron que iba a baixar, que viña pa semana, pero eu creo que bueno, aquí sempre chejantes todo. Chejamos, pues tamén, o bo e o malo. Temos ao outro lado do teléfono, por un lado, a Rubén Lorenzo do Partido Popular. Que tal, Rubén? Moi boas. Hola, moi bo día a todos. Fai moito calor por aí polo Parlamento? Estou en Carballo. Ah, estás en Carballo, bueno, en Carballo. Carballo está medio nublado, pero calor fai bastante. No Parlamento sí que está Patricia Iglesias. Que tal, Patricia? Moi boas. Que tal, bo día, xa che digo que aquí moito calor. Acabo de rematar a comisión de Facenda, moitísimo calor na sala de comisións, moitísimo. Pero a calor é porque te encendes coas respostas do goberno? Tamén pode ser, non, pero sí que é verdad que, bueno, estábamos cas fiestras abertas e todo, pero facía moito calor aquí. Bueno, pero non te preocupes que hai algún político por aí que dixo que a calor incluso para as aulas ben, para que a xente aprenda. Faltan uns cortos, non? Bueno, os nenos aprendan mellor e igual tamén convén aí para que no Parlamento, pois, o debate se sea máis intenso. Bueno, bromas aparte, pois eso, nada, última tertulia da tempada. No Parlamento colledes vacacións tamén? Como vai eso? Cando entendes? Hasta despois de xullo. Bueno, hasta o 15 de xullo é a última comisión oficial que para pasar o noso calendario ainda onte. Pero bueno, despois do 15 seguimos traballando, non no Parlamento, pero vacacións en agosto solo. Esa é a resposta moi parecida a dos profesores. Non vamos a clase, pero seguimos traballando. Certo. Por meterme con... Ahora van chamar... No. Ahora van chamar os profesores por meterme... Hasta o 15 no calendario de xullo, pero acaban de crearse ahora a comisión de financiamento na que eu estou. Patricia tamén creo que está, non? Sí. E creo, non sei, escuiten onte por aí que queren activar a todo o xullo. E bueno, eu xa estades vos olvidando de que ainda temos o teito de gasto para aprobar, que sempre que sempre en agosto tamén, claro, no, pero algún día en agosto para un pleno extraordinario. Ese tocarame tamén a de teito de gasto, así que nada, mediados de agosto poderemos ir. Ainda parece que traballades e todo, Ainda parece que traballades. Bueno, bromas aparte, vamos seguir hoxe falando un poquinho de vivenda, que foi o tema que falamos hai 15 días na última tertulia e que quedou aí un poquinho pendente, que non deu tempo a rematar, ¿no? A que rematara cos vosos argumentos de como vedes o problema real que temos, non só aquí, hai un problema xeral, pero tamén aquí, zona ademais que no verán, pois enchese de visitantes, en donde proliferan cada vez máis as vivendas de uso turístico, convértense casas de labranza, casas rurais, pisos, vivendas en xeral en vivendas de uso turístico, dificulta que a xente que queira quedar a vivir aquí atope unha vivenda, xente que ven a traballar que tamén atope os seus pisos. Bueno, ese é un pouco a problemática e nos o que buscamos son solucións. Patricia, por recordar un poquinho, solucións que dabas outro día e continúa un pouco cos argumentos que se pode facer para que baixe o prezo da vivenda, para que haxa máis vivenda, para que podamos vivir aquí, en definitiva. A ver, para nós, para socialistas e socialistas de Galicia, unha prioridade absoluta, entendo que tamén, non? Neste sentido creo que teríamos que estar de acordo que o dereito a unha vivenda digna e accesible para as familias e para a xente moza que se quere independizar ten que facerse realidade, non? É unha alarma, unha emerxencia social a situación na que estamos aquí en Galicia, sobre todo tamén en determinadas as 7 cidades galegas, pero tamén na Costa da Morte, Bergantiños, que como decías ben, non? Realmente pasaba o dato, fai 6 meses que Malpica foi en concreto o concello onde máis subiu o alugueiro da zona de España, creo que era o dato, non? Porque estamos falando incluso de aluguerios de temporada que están pedindo máis de 5.000 euros de tal xeito que se non hai, digamos, non se fai un alugueiro para vivenda, é dicir, un alugueiro de 11 meses para tempado o alugueiro turístico, pois evidentemente estamos privando a xente que o precisa para traballar, por exemplo, en Malpica, no sector do mar ou Laxe, estamos privando de ese dereito. Non se está a facer nada. Queremos nos de a Xunta de Galicia, que sempre o repito, que tenga competencia exclusiva en materia de vivenda. Isto un dereito, digamos, é unha competencia que exclusiva da comunidade autónoma. E tamén nos alerta, non, que realmente onte o noso voceiro
José Ramón Gómez Besteiro preguntou ao presidente da Xunta pola vivenda, non? Bueno, Rueda non só que non contestara, senón tamén que faltou a verdade, porque a min preocúpame moito que o presidente de todos e todas as galegas non diga a verdade, porque lle preguntou sobre se na política de vivenda pública da Xunta estaba garantida que as vivendas sexan públicas toda a vida, se existe financiación pública, e non poden pasar ao mercado privado, e dixo que sí. E non se ruborizou cando o artigo 62 da Lei de Vivenda de Galicia, por certo, en vigor dende xaneiro de 2021, di literalmente o contrario. Di literalmente o contrario, é dicir, para aquelas vivendas de promoción privada, ainda que teñan algún tipo de protección pública ou de financiamento, pois temos unha permanencia de 30 anos, incluso de 15 anos para aluguer social. É dicir, o primeiro pasa por se hai algún tipo de financiación pública, apoio público de construción de vivenda social, evidentemente que non poida pasar ao mercado privado especulativo. E tamén creemos tamén que hai que crear un banco público de alugueiro, non que funcione, que realmente pois non todo o mundo quere comprar, quere ter acceso a unha vivenda pois no réximo ao mellor de alugueiro. Vemos tamén como moitas comunidades autónomas se declaran en rebeldía coa lei de vivenda estatal, non? A declaración de zonas tensionadas, de mercado tensionado. En Coruña, que foi a primeira comunidade autónoma que se declarou mercado tensionado, o certo é que baixou o prezo da vivenda. É un dato irrefutable. Entonces, bueno, plan integral de vivenda, un pouco para resumir, movilización de vivenda baleira, tamén moi importante na comarca de Bergantiños e de Costa da Morte. En Carballo hai moitísima vivenda, moita infravivenda baleira que non se restaura, non se rehabilita. Un alugueiro accesible, social, rehabilitación e eficiencia enerxética para facer esas vivendas, digamos, moitísimo máis habitables, non? Sobre todo o fomento da vivenda social e protexida e que se converta pois nun dereito. Bueno, creo que o dicía outro día, non? Que realmente a través do Ministerio de Consumo se detectaron 4.000 vivendas, digamos, ilegais, por así decir, dedicadas a uso turístico, en donde realmente a Xunta pois está mirando para outro lado. Eses 4.000 vivendas ilegais para uso turístico están privando a xente de ter dereito a vivenda aos traballadores, a xente moza. Entonces, bueno, para nós, as socialistas de Galicia, a vivenda é unha emerxencia social, é absolutamente prioritario. Eu penso que tamén os políticos temos que darlle solucións a xente, non? Bueno, ese é un tema evidentemente que preocupa e que afecta a veciñanza, e para eso estades os políticos a busca de solucións. Óscar, cal é a solución que buscades, que dades, que pensades que é a mellor para este problema no BNG? A ver, está claro que en calquera estudio sociolóxico que se faga hoxe en día, tanto no do CIS como en calquera que se faga, a vivenda é o principal problema para a xente, non? Están aí os datos, eso é incontestable. E para o Bloque, pois desde logo, pois tamén, non? É un problema e que nos poñemos cada día no debate político e cada día tamén dando solucións. Aquí na Costa da Morte non fai moito, eu preguntaba por escrito ao goberno galego que era o que se estaba facendo en vivenda, non? E entonces, bueno, o ano pasado responderon, que teño aquí as respostas e vonas a ler, non? Nos últimos 10 anos, entre 2015 e 2025, entregáronse 7 vivendas de promoción pública, en C5 e na Laracha 2. Na actualidade, o Instituto Galego de Vivenda non está a construir nestes concellos vivenda pública, xa que a estrategia de vivenda da Xunta estáse a concentrar nesta primeira fase nos núcleos que concentran maior demanda. Esa foi a resposta que nos dou o Partido Popular, non? Que goberna a Xunta. Que quere decir? Que na Costa da Morte non se fixo ningunha vivenda de promoción pública. Estánse empezando a construir en Carballo, despois de tanto tempo demandando, pero de Carballo para baixo en ningún concello. E esa é a estrategia do Partido Popular, non? E é unha cousa que non entendo porque, claro, e a xente ten que saber que ás veces se fan, bueno, moita propaganda política e moitas leis para nada. É dicir, a lei está 5/2021 de impulso demográfico de Galiza, non? Que era unha lei pois para que impulsaba, pois para que teñamos máis poboación, para evitar ese despoboamento das zonas máis rurais hacia as cidades. No artigo 11 se di: as administracións públicas de Galiza considerarán prioritarias po impulso demográfico as seguintes políticas que faciliten a emancipación da xuventude con programas específicos que promovan o seu acceso a empregos estables e de calidade e para o acceso á vivenda. No artigo 29, é dicir, fálase
de que a Administración Autonómica, no marco das súas competencias en materia de vivenda, establecerá programas específicos que faciliten o acceso á vivenda da mocidade galega, das familias con fillas e fixos e persoas dependentes a cargo das persoas galegas retornadas. Claro, a lei di que hai que promover vivenda no rural e o Partido Popular nos contesta de que a súa estrategia é de ir aos núcleos que concentran maior demanda. En fin, isto non hai por onde collelo, non? E entonces nos creemos que hai que facer, hai que rehabilitar, pero tamén hai que construir vivenda de promoción pública. E de feito, xa mesmo teño registrada unha iniciativa sobre o tema da vivenda na Costa da Morte. Para que? Pois primeiro, para que se faga un estudio real e objetivo sobre a vivenda, que se faga unha campaña de información pública tamén, e que se promova a inscripción no Rexistro Único de Demandantes de Vivenda e que se empece xa a construir vivenda de promoción pública nos concellos, porque se nos vamos ao rexistro, eu onte mesmo estaba mirando os datos actuais, non? É dicir, a día de onte, e vemos que aquí na comarca, non? Nos concellos de Camariñas, Carnota, Cee, Corcubión, Dumbría, Fisterra, Muxía, Vimianzo e Zas, solamente hai 6 personas que demandan comprar un piso e 7 que demandan alugar e 3 que queren alugar con opción de compra. Se nos vamos á comarca de Bergantiños, xa hai algunha máis, pero estes datos non son reais, porque todo o mundo coñecemos xente que quere comprar unha vivenda, e cos precios que temos é imposible. Entonces, primeiro hai que facer un estudio real, porque non nos podemos deixar levar por este rexistro, porque os datos, vamos, non son veraces, e temos que promocionar que a xente, bueno, pois saber, o goberno galego ten que saber con exactitude cal é o número de xente que quere comprar, e despois empezar a promocionar, porque senón o que están fomentando é que a xente que se marche, entre que temos cada día menos servizos aquí na comarca, e para facer calquera cousa tes que ir xa prácticamente para Coruña ou a Santiago, e entre que a estrategia do PP é concentrar nos núcleos onde hai maior demanda, entonces estamos condenados, é dicir, a que non podamos comprar vivenda, non? E despois entrarei no tema da incidencia no tema da vivenda turística. Veña. Pero vamos. Pois deixamos agora a Rubén Lorenzo, dende o Partido Popular, como se ve esta problemática da vivenda, como se ven as solucións que poden mellorar un poquinho o acceso a vivenda aquí na zona. Bueno, moitas cousas a abordar e pouco tempo, non? Primeiro de todo, partimos da base, non, de que hoxe en día é unha das maiores preocupacións para a sociedade e é algo no que todos os gobernos teñen que poñerse máis á obra para solucionar este problema que temos agora. Por tanto, esa prioridade absoluta que aludía a señora Iglesias creo que a compartimos todos, porque todos coñecemos e todos somos cidadáns que en algún momento tivemos que acceder a unha vivenda ou que as circunstancias da vida nos levan por ter que volver outra vez a comezar un proxecto de cero, non? E aí tamén hai que traballar moito para entender esas novas situacións que se están dando. Nós o que decimos é que nós temos un goberno central que para nada se está involucrando en facer vivenda pública. O que sí que fai é anuncios. Podemos ver anuncios na televisión, na radio, nas redes sociais, e o que decíamos onte, o que escoitábamos onte no debate, non? Que tivo o señor Besteiro co señor Rueda, é que mentras que o goberno fai anuncios, a Xunta o que fai son vivendas. E non só fai vivendas, sino que tamén fai políticas de vivenda. Onte, por exemplo, anunciou o señor Rueda unha nova medida que creo que é importantísima, que é aumentar esa idade para poder acceder a ese aval do 20% que xa tiña funcionando a Xunta de Galicia, ampliala aos maiores de hasta os 45 anos, non? Creo que é unha medida importantísima e que un pouco de reflexo do que a Xunta de Galicia está traballando todos os días por dotar de vivenda pública e de intentar atallar ese problema, non? 45 anos para compra de vivenda, pero non hai límite no caso de compra de vivenda pública, non? En canto ao que se decía de que onte o presidente mentiu, eu creo que hai que ser un pouco máis honesto, señora Iglesias, porque é certo que non se garante a protección de por vida para as promocións privadas que teñen algún carácter de protección pública, pero toda a vivenda pública construída polas administracións
sí que ten. Lorenzo, non dixo eso. Sí que ten a protección de por vida. Eu escoitei atentamente, se me deixades... No, pero eso está aclarado por vostede, non foi aclarado polo presidente. Entonces preguntoulle de forma concreta que había unha protección permanente da vivenda pública. El dixo que sí, que se modificara pola lei de medidas do 24. Eso non é verdade. Sí. Entonces, claro, ao final... A ver, sigue, Rubén. Como que non? Non se modificou ese carácter permanente na lei de acompañamento dos orzamentos do ano 2025. Creo que debería de revisarlo. O artigo 60.2 te lo diante. Podes lelo, se queres. No, home, eu non solo andar cas leis debaixo do brazo, Bueno, podes ter memoria. Eu tampouco a teño, pero teño na memoria do que di. Bueno, eu se me deixan acabar. Temos pouco tempo e se nos interrumpimos non podemos desarrollar todos os argumentos. Manipulou o presidente da Xunta de Galicia. No. Que non está garantizada a protección permanente das vivendas públicas en Galicia. Eso que o sepan os que nos escoitan. Vale, pues queda aclarado pola túa parte, Patricia, e remata Rubén, que despois quero dar unha segunda volta, senón non nos dá. O único que estou dicindo é que non se pode manipular, que hai que dar a información completa. E todas as vivendas de carácter público con protección están garantida a súa protección de por vida. Non se pode manipular en isto. Que porcentaxe é eso? En canto a lei de vivenda do Estado, se me deixa... Sí, despois contestas, Patricia. Non me dá tempo a abordar todos os temas. En canto a lei de vivenda do Estado, é evidente que non está a funcionar. Fala a señora Iglesias de que o prezo do alugueiro baixou na cidade da Coruña. Canto baixou? Unha cantidade irrisoria. Sabe o que baixou notablemente? Baixou o número de vivendas en oferta de alquiler na cidade da Coruña. Por qué? Porque o propietario ten medo a ser ocupado ou a inquiocupación. Que se chementa. Bueno, donde a Xunta sea garante. Eu escoito atentamente cando falan vostedes. Eu tampouco pretendo que isto seña un monólogo, pero se non podo desarrollar as ideas que eu traio... Che falta 3 horas. Veña, no. O tempo máis ou menos é igual. Dá para moito, e é certo que non nos chejan estes minutos. Remata un minuto, Rubén, e despois, porque van quedar despois 5 minutiños, vai que teño que repartir entre os tres. Bueno, está claro que baixou o número de vivendas en aluguer en Coruña, por moito que diga a señora Iglesias que baixaran os prezos, pero o que fai falta é máis oferta de vivenda en aluguer. E logo, en canto a vivenda no que nos compete a nós nos concellos pequenos, que decía o señor Insua que non lle vale o rexistro de demandantes, que hai que facer un estudo máis en profundidade. É un argumento que vostedes, o Bloque Nacionalista Galego no Parlamento, están dando unha e outra vez, que o rexistro de demandantes aumenta e que non se atenden esas necesidades. Eu falei da Costa da Morte. Non pode ser que o rexistro de demandantes nos sirva para facer política no Parlamento de Galicia e non nos sirva para falar da Costa da Morte. Eu creo que os datos son claros. Hai moi poucas solicitudes de demandantes de vivenda. Para falar, por exemplo, de números, en Carballo 32 solicitudes, en C 30, en Laracha 27, en Ponteceso 6. Hai poucos demandantes de vivenda registrados nese registro. E ti crees que eso é real? E ti crees que é un dato real? Eu non entro se é real ou non. O que é real é que eses números son así. Seguro que coñeces a máis. Ti solo, seguro que coñeces a máis de 30 personas que queren comprar vivenda e non poden. Pois que se registren no registro. Pois bueno, pois vai que facer tamén é promocionalo, que é o que decimos nós. Bueno, pero eso non se fai, nadie non se está facendo, non se está facendo. Neste registro de vivenda. Non se está facendo. Dende logo estáse actuando, non interesa. 75 vivendas en Carballo, hai unha inversión estimada de 14 millóns de euros, que é o concello onde hai máis demandantes de vivenda escritos en toda a Costa da Morte. Rubén, quedámonos con ese dato porque quedan 4 minutos, un minuto para cada un. Patricia. Bueno, a ver, aclarar que me gustaría que se contestara polo señor Lorenzo. Que porcentaxe das vivendas construídas pola Xunta de Galicia, digamos, teñen a protección permanente? É dicir, son promovidas polo IGUS ou mayoritariamente pola sociedade que se constituiu? Que porcentaxe desas que teñen protección permanente? Porque eu penso que non é a maioría, senón son as vivendas que teñen protección pública, pero promovidas e construídas por entidades privadas. Entonces, esas son a maioría, que non teñen protección permanente. Entonces, que convén aclaralo. Eu penso que, bueno, non todo un tema de construción de vivenda, que tamén, e sobre todo na comarca de Costa da Morte, Bergantiños, non hai demandantes porque tampouco hai oferta. Eso é a realidade. Estou de acordo con
con Óscar en que hai que promover ese rexistro, hai que facer unha labor, digamos, de campaña de publicitar ese rexistro, non? Entón, porque moita xente non a coñece. A realidade é que hai moitas máis xente demandantes de vivenda, de compra, como de alugueiro social, que creo que aí podemos situar tamén o problema, non? Que non hai posibilidade tampouco de alugar a familias, a xente moza, a xente que traballa no mar, laxe, Malpica, decir, moitas veces os empresarios, e, bueno, despois tamén falamos dun problema de racismo, de sesgo, que non lle queren alquilar e teñen que ser pois os patrós de barco que temos que terminar, Patricia, de vivenda. Veña, entonces, para nós, eso, prioritario, emerxencia social, neste sentido, de verdad, que apelo a que todos os partidos estemos de acordo, absolutamente prioritario, movilización de vivenda baleira, banco público de alugueiro, en donde a Xunta sexa garante dese banco público de alugueiro. Perfecto, quedamos con eso, si non dá tempo a que falen eles. Óscar, un minutiño tamén. A ver, eu que tamén quería falar da vivenda turística, é dicir, porque nós xusto onde tamén presentamos unha lei para, é dicir, facer para regular o réxime das vivendas turísticas, porque tamén inciden desde logo no precio da vivenda, non? Sobre todo aquí na costa, e o PP votou en contra, por suposto, claro, porque prefiere que este todo regulado a que este regulado. Digo porque aquí na Costa da Morte estaba revisando os datos onte e temos na Costa da Morte 1806 vivendas que teñen un carácter turístico, e en Bergantiños 732, e xusto salía un informe tamén en xuño, non? Este mes, onde decían que entre os 10 primeiros concellos con maior concentración de prazas en vivendas de uso turístico por kilómetro cadrado, despois de Sanxenxo e Barreiro, nos 10 primeiros postos temos a Carnota con 558 plazas, a Fisterra con 495 e a Corcubión con 382. Este é un problema, porque a vivenda turística o que fai é que non se poda asentar poboación, é dicir, que non podan residir e que non se poda empadronar, non? E entón, isto vamos ter que limitarlo. Por eso eu digo que o mellor que se pode facer é facer venda de protección oficial, de promoción pública, porque eso garante que a xente se poda empadronar, porque é a primeira vivenda. Se non, é dicir, porque outro tipo de vivendas a xente vai a ser segunda vivenda. Porque temos claro que o PP de Carballo para baixo non vai facer ninguna vivenda de promoción pública. Retomamos ese tema, Rubén. E loitaremos porque se faja, claro, desde logo. Eu só teño unha pregunta. Quen gobernan esos concellos onde hai 1806 buts? En Corcubión estamos esperando a que a Consellería de Vivenda veña, que non sei cantas veces lle pediron unha cita. Partido Socialista e BNG. Podemos ler no periódico que os concellos da Costa da Morte están mantendo unha permisimidade con esas licencias de BUT. Eu creo que pero se o registro é galego. Teño un minuto. Sí, claro. Ahora tes menos. Claro, vamos, eu creo que hai unha proximidade absoluta, porque eu creo que o turismo ten un impacto positivo nos nosos concellos e nas nosas comarcas, máis alá da turismofobia que algúns queren promulgar. Eu, en canto a vivenda, e xa para cerrar como idea, eu creo que un resumo importante é o Partido Socialista trouxe unha moción sobre un plan de vivenda para o Concello de Carballo no pleno do mes de marzo. Ben, varias medidas, non era unha medida sola, e trouxo e defendeu no Partido Socialista. O Partido Popular apoiouna, porque entendemos que os concellos tamén se teñen que involucrar na loita contra o problema da vivenda. Ben, eu quero acabar dicindo, esa moción non saiu adiante porque o BNG impuxo esos 13 votos que ten a súa maioría e non quere saber nada de traballar en vivenda, traballar... Eso non cho cree nadie, Rubén. Eso non cho cree ninguén. Gracias aos tres, que xa nos pasamos de tempo, que vai un minuto de informativo que nos comemos.